Sabemos que vamos a hacer como cidade, que temos unha casa de videoxogo. Somos os únicos que falamos de proxectos. Os outros partidos adicáronse á campaña que? A rajar, efectivamente. 4 anos no Concello non fixeron nada e se dedican a rajar. E por último, Ourense mellor veu para quedarse. Vimos para quedarnos, non estes 4 anos no Concello, sino para quedarnos para sempre. Paso que paso domingo, podedes contar con esta xente, con esa xente, porque vamos a traballar por Ourense. Moitas gracias e recordade, o domingo temos que festexar a nosa entrada e a saída de Baltar na Diputación. Meu compañero José Manuel.